Bos días, eu son Julia e veñemos a facer un booktuber sobre o libro Aire Negro. O autor deste libro é Agustín Fernández Paz. Seguro que este autor vos soa, porque tamén escribeu, por exemplo, Cartas de Inverno, ou tamén outros libros opcionais que tuvemos que ler para probas de galego. Agustín Fernández Paz naceu no 1947 en Vilalba e, ademais de ser escritor, tamén foi profesor de lingua galega e literatura. A súa editorial é Xerais. Este libro non o tiña pensado coller, pero un compañeiro díxome que estaba bastante ben, entón, pois, collino e lino e, a verdad, gustoume bastante. É un libro breve, lese rápido e ten 200 páxinas máis ou menos. Algún, pois, pareceránlle moitas, pero en realidade lese bastante rápido. Ao longo da historia veremos variación de persoaxes, pero eu aquí direivos os máis importantes. Ao principio da historia vemos o Dr. Montenegro. Este é o xefe da clínica Beira Verde, onde sucederá e percorrerá toda a historia. O que vos vou a contar agora é un dos protagonistas. É o Dr. Molde. El era psiquiatra na clínica da Beira Verde e a súa primeira paciente foi Laura Novo, que é a outra protagonista do noso conto. Laura Novo, que é outra protagonista, como xa dixen antes, é unha muller de 30 anos. Na súa apariencia física, o que destaca no conto é o seu pelo vermello. Ela o que tende a facer é escribir constantemente o seu nome nun papel. De todos istos tamén temos moitos máis, como por exemplo Carlos, Moncho, María, Gloria, Dédalo, Xaro e Sebastián. E por último, que tamén é bastante importante, a Gran Besta. Esta habita no mundo inferior e é creadora de todos os males. Sae á superficie polo pelo roxo. O seu narrador é o Dr. Molde. Finalmente é Laura Novo, contando a súa historia, por que sucedeu e como sufriu o que está a pasar no libro. A historia comeza cando Víctor Moldes comeza a ser doutor na clínica Beira Verde. El é psiquiatra e ten como primeira paciente a Laura Novo. Ela o que fai é escribir constantemente o seu nome nun papel. O doutor Moldes o primeiro día que a veu quedou un pouco impactada. Foi á súa casa, pensou en como podía axudala e pouco a pouco ocorreuselle que podría ler libros aínda que ela non lle fixera moito caso. Eso realmente funcionoulles e o que fixeron é que Laura Novo tuvera unha confianza bastante máis grande con el e que pudera empezar a dar paseos, que non tivera que estar encerrada nunha cela porque non sabía estar con xente. E chegou a falar co doutor, que era algo que nunca facía, ela nunca falaba con ninguén, e grazas a el comezou a falar con xente. Xa que se comunicaban, Laura tamén lle decía máis ou menos o que ela lle estaba pasando. Laura decíalle que non recordaba moitas cousas das que lle pasaron. Entón, o doutor dixolle que todo o que recordase que o escribise. Aí é cando empeza que Laura narra a historia. Dende aí, Laura narra a historia porque todo o que ela escribe é o que aparece no libro, é todo que a información que nos dá. Ela empeza a escribir o que lle pasa, o que lle pasou anteriormente, que fixo que estivera así. Grazas a todo o que escribeu, soubemos todo o que lle pasou desde a adolescencia hasta o accidente, que foi que lle caeu un raio cerca dela, quedou traumatizada. Laura contanos que ela vivía en Galicia, en Pontedeume, pero foise a vivir a Madrid. En Madrid estivo con Miguel. Miguel era o seu mozo e actualmente non estaba moi ben con ela, necesitaba viaxar, e aí foi cando foi á Casa Grande. Ela sabía que volver a Galicia sería como atoparse coas cousas boas. Ibas a topar con Carlos, que era o seu profesor de historia, co que estaba enamorada. Pero tamén se iba a topar con Moncho, as supersticións de Moncho. Moncho era o caseiro da casa rural. As supersticións nacen a causa da cor roxa do pelo de Laura. Como Laura tiña medo, volveu a Madrid. Aí remata a historia de Laura.
Agora o doutor Moldes vai a ler a historia e vai a opinar. Foi unha historia moi intrigante e interesante, o sea que si eres unha persoa curiosa, a verdad que eu te o recomendo, porque aínda que non te guste ler, este conto faiche que, o sea, queiras saber máis do que vai a pasar. Entonces a min gustoume moito e espero que se o ledes a vos tamén vos guste. Ata aquí o meu booktuber.